A Devesa de Escairón volveu ser o escenario dunha nova festa da Vendima do Sabiñau, que o Concello dedica aos produtores e aos adegueiros da subzona Ribeiras do Miño, da denominación de orixe Ribeira Sacra. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, asistiu á festa e acompañou a deportista paralímpica Nuria López durante o pregón desta terceira edición da cita de exaltación dos viños da Ribeira Sacra. Ter un sector vinícola sólido, afirmou o deputado, é unha riqueza que favorece ademais o turismo, a hostelería e o comercio, creando emprego e riqueza no rural. As dúas xornadas da Festa da Vendima transcorreron en torno a talleres de cata, demostracións de cociña e maridaxe, organizadas pola Indicación Xeográfica Protexida Ternera Gallega, o folclore e artesanía. Tampouco faltou o ingreso de novas donas e cabaleiros na Orde da Mencía.